Tras percorrer diferentes comarcas ourensáns con 2 actuacións cada día, os grupos participantes nas 39 xornadas de folclore reuniránse entre hoxe e mañá en Ourense e Ribadavia para despedir esta edición do festival. Os asistentes poderán gozar das actuacións das 6 agrupacións folclóricas que viaxaron dende Colombia, Panamá, México, Serbia, Senegal e Taiwán para amosar e poñer en valor as súas culturas. Distintos países de continentes como América, como África, empezaremos en Panamá, o Academia Andrés Valiente, danzas de procesión. Logo, aquelas persoas que queiran ver ou que teñan solamente a oportunidade de ver un só espectáculo e queiran ver ese espectáculo con todos os grupos, teñen 2 opcións. A opción de Ourense, que é o día 20, pola noite, primeiro hai un desfile por a rúa peatonal, a terminar o desfile e o espectáculo. Ou o día 21, que é a clausura no Concello de Ribadavia, que tamén van todos os grupos. En Ourense, a cita co folclore do mundo comezará hoxe ás 10:30 da noite. Nese momento, os integrantes de todas as formacións realizarán un colorido desfile pola Rúa do Paseo, partindo do Parque San Lázaro ata chegar á Praza Maior, onde posteriormente, ás 23 horas, darase comezo ás actuacións. Mañá, a noite do mércores 21 de agosto, a capital do Ribeiro acollerá un acto de clausura destas 39 xornadas de folclore, coa actuación nun pase único das 6 agrupacións folclóricas desta edición. O evento terá lugar ás 23 horas no auditorio do emblemático castelo de Ribadavia. Pois para Ribadavia, que se celebren aquí a clausura das xornadas de folclore da Deputación de Ourense, é unha cuestión moi importante, xa que, digamos, como é o cierre, todos os grupos participantes nas xornadas están aquí en Ribadavia connosco. É unha das actividades do verano que máis público participa, sempre está o castillo, pois, hasta a bandera, non? Como se suele dicir. E é importante para a vila, porque ao ter tantos visitantes, pois sempre é unha repercusión económica para a vila, moita xente quedase aquí a cenar, a tomar algo, entonces, pois, axúdanos tanto económicamente como, bueno, culturalmente e turísticamente, porque son moitos visitantes que veñen a Ribadavia, algúns nunca viñeron, e a raíz de aí, pois, visitan a nosa vila e quedan encantados e outro día volvan. Entonces, creemos que é unha actividade moi importante que lle gusta moito á veciñanza, e son tanto as veciños todos da comarca do Ribeiro que sempre asisten esa noite. Ademais, é unha cousa que chama moita atención, porque dá igual que sea martes, que sea miércoles, non ten por que ser fin de semana, sempre funciona e sempre asiste moito público. Entonces, para Ribadavia é moi importante ter aquí as xornadas de folclore da Diputación. Bueno, eu concretaría en 3 cousas diferentes. En primeiro lugar, a resposta do público, que sempre foi fabulosa. En segundo lugar, o entorno, o lugar onde se celebra, que é no castelo, magnífico. E en terceiro lugar, por a operatividade da organización. Ese último día, e hai grupos que, terminar o espectáculo, regresan á Universidade Laboral, dúchanse e xa se van. Se isto tuviéramos que facer o espectáculo en un lugar, digamos, máis lexano, sería un pouco máis complicado. Ademais, en Ribadavia temos todas as infraestructuras do Concello a nosa disposición, o que tamén temos en outros lugares, pero digamos que aquí, ca probabilidade do Auditorio do Castelo máis a Casa de Cultura, resultanos super cómodo, queda un espectáculo maravilloso, e é unha ocasión de que, digamos, os grupos fagan o seu pase a súa despedida entre eles final dun xeito, digamos, relajado, contento, e nos quedemos todos contentos, o público, os organizadores e os grupos.